Ben, moi boa tarde a todos e a todas, os veciños e veciñas que nos ven pola canle de YouTube, os veciños veciño e veciña que están presentes, benvidos a esta sesión plenaria e antes de dar comezo a mesma, tal e como plantexamos no grupo de portavocías esta mañá, consideramos acaído ler un manifesto de apoio a Gaza. O non estar dentro da convocatoria da sesión plenaria, imos facelo antes do arranque da mesma, así que empezo a lectura do manifesto, despois darivos palabra a cada unha das portavocías por si tedes a ben manifestar calquera opinión. E, ademais delo, gustaríanos, ademais foi unha proposta do compañeiro Salustiano, guardar un minuto de silencio logo da lectura do manifesto. Así que paso a ler o manifesto de apoio. O brutal ataque de Israel contra a poboación palestina de Gaza suma máis de 65.000 mortos, dos que máis de 20.000 son menores. Máis de 100.000 feridos e borrou da face da terra a familias enteiras, arrasando barrios residenciais, destruindo infraestructuras críticas e desprazando forzosamente a 1,9 millón de palestinos e palestinas, máis do 90% da poboación da franxa de Gaza, causando unha catástrofe humanitaria sen precedentes. Son cifras arrepiantes, inaceptables, que vulneran calquera noción básica do principio de humanidade e que violan os fundamentos básicos do dereito internacional e do dereito internacional humanitario. De maneira sistemática e a gran escala, o goberno israelí está bombardeando e disparando sobre a poboación civil, ademais de privarlles da necesaria auga e alimentos para a subsistencia. O emprego da fame como arma de guerra, a destrucción sistemática de hospitais, escolas e centros humanitarios, así como o asasinato de 330 traballadores e traballadoras da ONU e de máis de 240 xornalistas constitúen violacións flagrantes do dereito internacional humanitario. En pleno agravamento da operación militar contra a poboación de Gaza, hai que sumar a aparición da fame negra, que xa provocou a morte de máis de 300 persoas. Incluindo máis de 120 nenos e nenas, a Organización Mundial da Saúde calculou que case 2 millóns de menores están en situación de inseguridade alimentaria severa e 345.000 nunha fase catastrófica, con 12.000 en malnutrición severa, mentras Israel bloquea na fronteira axuda humanitaria, sinalando que, mesmo con axuda a curto prazo, as secuelas na saúde dunha xeración de palestinos e palestinas serán permanentes. O goberno de Israel segue cometendo ataques implacables, impunemente, que causan a perda incesante de vidas civís palestinas, mentras a catástrofe humanitaria en Gaza segue empeorando. Por isto, dende o Concello de Salceda de Caselas, condenamos enérxicamente toda forma de antisemitismo e islamofobia, reafirmando o noso compromiso co respeto a todas as comunidades, culturas e relixións, expresando a nosa solidaridade con todas as víctimas, especialmente coas persoas desprazadas, feridas ou que perderon os seus seres queridos, e demandamos o seguinte: que o goberno de Israel poña fin ao bloqueo humanitario imposto a Gaza, garantindo, baixo a coordinación de Nacións Unidas, o acceso completo e sin restriccións da poboación de Gaza a unha asistencia humanitaria en base aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, e poñan fin á ocupación israelí de Gaza, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024, que declara ilegal a ocupación por Israel de Gaza e de Cisxordania, incluída Xerusalén Oriental. Que o goberno de Israel e Hamás acorden e manteñan un cese do fogo inmediato e sostido encamillado a protexer a vida da poboación civil en Gaza e se garantan as vías seguras para a entrada de axuda humanitaria na franxa de Gaza. Que o goberno israelí deixe inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra a poboación palestina de Gaza. Que a organización terrorista Hamás e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente os civís israelís e estranxeiros retidos como reféns, e Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente.
E, por último, que o goberno israelí libere inmediatamente as persoas que conforman a denominada flotilla de Gaza, que foi abordada de xeito irregular na tarde e noite de onte, mércores 1 de outubro. Unha quenda de intervencións, portavocías. Moi boas tardes, membros da corporación, veciños aquí presentes, os que nos esteades vendo en este momento e os que fagades cando creades oportuno. En primeiro lugar, lógicamente, condenar rotundamente o que está sucedendo en Oriente Próximo, ¿no? Creo que todo é coñecido que estamos vendo non só nas últimas semanas, nos últimos meses, senón todo o que leva sucedido ao longo da historia. E se nos remetimos ao último tempo, pues, de feito que estamos por aquí, ¿no? Primeiro con ese ataque lamentable terrorista de Hamas sobre a población civil que estaban en Israel disfrutando dun concerto, todo aquilo que sucedeu, e a raíz de todo o que sucedeu ata os nosos tempos, que lógicamente tanto dun lado como do outro, especialmente do lado de Gaza, sin paliativos, unha matanza, unha masacre, unha auténtica barbaridade, e, por lo tanto, creo que quer ser humano con mínimo de dignidade ten que poñerse ao lado das vítimas, pero sin distinción, vítimas en xeral, na súa totalidade. E logo, por último, lógicamente, quero aclarar, para que de constancia, que non hai lugar a dudas de interpretación, do que acaba de ler a señora alcaldesa foi un manifesto que ela mesmo nos trasladou na tarde de hoxe, aproximadamente ás 2:30 da tarde, onde non tivemos a posibilidade, lógicamente, de reunir os grupos, o noso grupo, e que o que sí que estamos a facer é a traballar conxuntamente con os demais grupos políticos desta corporación en un manifesto que, en principio, vai na boa dirección, que se vai a ler o próximo sábado, día 11, na Praza do Concello, no que, a día de hoxe, todos estamos suscribindo, independentemente das pequenas matices ou o que se poida traballar, decir, daqui ao próximo sábado. Por lo tanto, reitero, a nosa máxima condena a todo o que está sucedendo en Gaza, en Oriente Próximo, hoxe, onte e fai anos atrás, e, lógicamente, pedimos unha solución para todos, paz, e que a democracia e os dereitos humanos de todos, e sobre especialmente da poboación civil de Palestina, dos nenos, pois, lógicamente, que termine xa, porque é insoportable que, lógicamente, non ten calificativos ao respecto. Nada máis. Portavocía de Movemento Salceda. Bueno, dentro do Movemento Sociedade, pues, suscribimos as palabras e o manifesto que creo a alcaldesa e pouco temos que engadir, senón, pues, bueno, máis a título personal, no, que pues, un día máis, unha semana máis, un mes máis, pois, sinceramente, sinto vergoña de ver como o que está acontecendo en Gaza e nos territorios ocupados, no? E a veces penso en dentro de 20, de 30 anos, pues, como que lle explicaremos aos nosos fillos, as nosas fillas, os netos, que pasou en 2000 nestes anos para que a comunidade internacional non fixera nada e estivésemos vendo en directo a través de internet e das redes sociais, pues, como se está cometendo un xenocidio coa poboación palestina en Gaza e nos territorios ocupados. Portavocía do PSOE. Por suposto que condenamos o que está acontecendo en Gaza e o que acontece coa flotilla. Bueno, o noso pesar pola lentitude da comunidade internacional en parar este tipo de accións. E nada, por suposto, animamos a todo o mundo a participar no acto do sábado que ven, no que colaboramos os 4 grupos aquí representados. Portavocía Grupo Mixto BNG. Ben, boa tarde a todos e a todas. Palestina doe e Gaza desangra, non? E a quen non desangre Gaza e Palestina é que creo que non pode ser unha boa persoa, non? Son 77 anos, a cousa non empezaron onte ni no 23, son 77 anos mazando no mesmo pobo, non? Eu, xa se fixo aquí referencia, quixera animar a todas as persoas veciñas do noso concello e de onde sexa a secundar o acto que se fará público a partir de mañá sobre un acto acordado polos 4 partidos políticos que aquí estamos presentes nesta corporación baixo o título de Gaitas por Gaza e queremos que a praza deste concello por uns minutos sirva para que a música nosa sexa a mellor mostra que temos de amor e corazón por Gaza o sábado día 11.
pois convidados que quedan a ese acto do sábado 11, que seguramente será especial e agardamos que moitos veciños e veciñas de Salceda se sumen a él. Guardamos un minuto de silencio, por favor. Damos comezo á sesión plenaria número 10 do 2025 en sesión extraordinaria e o motivo é a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2024 e a aprobación definitiva orzamento municipal 2025. Pasamos á parte resolutiva e o primeiro dos puntos é o expediente 1273/2025, aprobación da conta xeral que corresponde ao exercicio 2024. Vai a defender este punto o concelleiro de Facenda, Álex, cando queiras. Sí. Bueno, pasamos a temas máis agradables como poden ser os números e documentos como a conta xeral. Bueno, en primeiro lugar, bueno, é unha mágoa non contar con Joaquín en fronte, que tradicionalmente é a persoa que defende os puntos económicos. Bueno, espero que a súa ausencia hoxe aquí non sexa por nada malo. E comezamos con conta xeral. Bueno, como ben sabedes, trátase dun documento técnico elaborado polo Departamento de Intervención. Este expediente da conta xeral foi posto xa a disposición de todos os concelleiros e concelleiras no pasado 13 de xuño. Foi dictaminada na Comisión Informativa de Contas na sesión do 25 de agosto de 2025 con 4 votos a favor e 3 en contra, e posteriormente foi publicada no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o 28 de agosto e no tabuleiro de anuncios do Concello de Salceda o 2 de setembro. Estivo hasta o 23 de setembro sen que entraran ningún tipo de alegación. A conta xeral conta con datos económicos, digamos que é un resumo económico do exercicio 2024, e os datos que ten aquí son sempre a 31 de decembro dese ano. Como feitos máis salientar, datos máis, digamos que importantes ou que teñen máis máis sentido, podemos falar no que respecta aos ingresos, que se ve que vemos como contamos cun superávit de 457.210,32. Vemos que se pechou o orzamento con un crédito final de gasto de 11.530.886,17, no que partíamos dun inicial de 5 millóns. Isto, ao final, creo que un reflexo do que levamos feito, de toda a xestión que se fai dende o goberno para poder incorporar estes 6,5 millóns de euros ao orzamento, e resultando ao final co ano de maior inversión e gasto neste concello. Estamos falando de que, ao final, en todo 2024 conseguimos facer 11,5 millóns de euros en obras, en servicios e, ao final, en beneficio da veciñanza. E tamén vemos que as obrigas recoñecidas aumentan respecto ao 2023 en 1 millón de euros. No que respecta a ingresos, podemos ver que os dereitos recoñecidos netos descenderon a 8.176.000 euros
unha cifra que xa é unha cifra moi alta, pero inferior ao 2023. Isto, bueno, como dixen na conta xeral do ano pasado, no 2023 hubo, digamos que, bueno, foi un ano distinto, xa que se contabilizou os ingresos polo préstamo do plan de pago a proveedores. Nos dereitos recoñecidos netos desta conta xeral 2024 observamos que hai unha execución total do 99,92%, non? Dos 8 millóns só quedan sin cobrar 6.266 euros. Podemos ver que hai un resultado orzamentario positivo de 1.100.000 euros e, pues, no que respecta do remanente de tesorería, este sitúase en 334.070 euros. Xa para acabar con dous temas, no, que suelen ser a veces parellos, no? Aforro positivo en 2024 de 1.646.000 euros e no apartado de débeda, pues, mantemos a débeda que tiñamos que un total de 2.650.000 euros que corresponden ao plan de pago a proveedores 2.100.000 e os terreos do Parque Reña Aragonta 542.934. Isto danos un nivel de endebedamento no Concello dun 37,2%. Estes son así os datos máis orientables, pero, bueno, evidentemente o informe é máis longo e, bueno, se tedes calquer tipo de dúbida, entendo que non, porque non entrou ninguna alegación e nas comisións se falou nada do tema, pois aquí estamos. Estes dous puntos do asunto da convocatoria e que forman parte da parte resolutiva son asuntos económicos, polo tanto teñen, sino que me corrixa a secretaria, 10 minutos de intervencións. Se queredes facer uso deles, que os saibades. Partido Popular. Gracias. Quero comenzar disculpando ao compañero Joaquín, que por motivos personales hoxe non está aquí. Este pleno foi convocado extraordinario a semana pasada e, bueno, a comisión e logo posteriormente dentro do lunes este pleno, por lo tanto non se atopa e non pode estar, e pido disculpo a él personalmente. Ben, a conta xeral é o reflexo da execución do orzamento do ano 24, é dicir, onde, como, para que e de que xeito se gastaron os cartos a través dos tributos e das taxas dos nosos veciños, non? Pero lendo o informe da señora interventora é clarificador, pero para mal, non para ben, desgraciadamente. O xeito de xestionar, mellor dito, o xeito de mal xestionar, de mal gastar en demasiadas veces, como digo, os tributos e impostos dos nosos veciños, non? Dice a señora interventora municipal que, en primeiro termo, es resaltar en la base a lectura dos informes de intervención ao ano 24 chegados faise constar a insuficiente de medios persoais e material para fiscalizar os expedientes do Concello, e dos cales moitas veces a intervención non ten coñecemento, polo que estas limitacións non contribuyen a que se poida facilitar unha información máis detallada. Isto dice unha habilitada nacional, unha funcionaria que dice claramente que non temos medios e que o que aquí dice, pois, o mellor non é real de todo porque, como digo, non temos medios suficientes. Y concluye que las observaciones y los reparos interpuestos se refieren fundamentalmente a la falta de contratos administrativos que amparen las facturas que se reciben. Cuando sí existe contrato, se insiste en la tramitación de contratos menores, evidenciando en muchos casos supuestos de fragmentación ilícita, es decir, dividimos los contratos para licitar a dedo, en tanto que se pretenden cubrir necesidades estructurales, por ejemplo, reparaciones diversas en viales y jardines, suministros de material de obras, servicios de prevención de riesgos, servicios de mantenimiento informático, etc., reduciendo la concurrencia, es decir, reduciendo a oportunidade de diferentes proveedores para concurrir a optar a ser contratados polo Concello para facer ou prestar os servicios nesta administración pública. Como digo, dividimos os contratos, cantidades que permita a lei para contratar a dedo pola señora alcaldesa a quen ela mellor lle conveña. O dice a señora interventora, non o digo eu. Sigue dicindo a señora interventora, contratos irregulares del personal laboral temporal que se mantienen artificialmente en el tiempo, así como un exceso al recurso al contrato laboral temporal y nombramiento interino. Máis claro, agua. O dice tamén respecto do personal. Incumplimiento de lo dispuesto en el artículo 4 del Real Decreto 424/2017, en tanto que no se facilita esta intervención la información y la documentación que se solicita. Increíble. A señora interventora está dicindo que o Goberno non lle facilita os datos que ela mesma solicita para facer
a fiscalización idónea, exacta e correcta. Imprescindible, sigue dicindo a señora interventora, para poder fiscalizar los gastos y en este informe se resume. Incumplimiento sistemático de la tramitación del procedimiento contradictorio de resolución de reparos, etcétera, etcétera. Podría estar aquí lendo todo este informe, que é un documento público oficial dunha interventora municipal habilitada nacional que lle tira das orellas e ben tirada a este goberno que, como digo, mal xestiona os recursos de todos nós, non lle dá os medios para facer unha fiscalización exacta e correcta, ela mesma o dice, incumplimiento sistemático e reiterado do procedimento de contratos en administración pública, no personal, na adxudicación de servizos, de obras, etcétera, etcétera. Pero isto o BNG e o PSOE lle dá igual porque están de acordo con esta tramitación a pesar do que dicen e as súas contradicións. Dice a señora interventora, auditoría pública. La existencia de expedientes de reconocimiento extrajudiciales y lo elevado de sus importes es un indicativo no solo de un retraso en la tramitación de los expedientes de gasto, sino también de irregularidades, señores do BNG do PSOE, de irregularidades en la tramitación administrativa. Por lo tanto, lendo solo parte deste informe, xa un se fa a idea de como traballa e de como xestiona o goberno do noso Concello os recursos de todos nós e, como digo, apoiado e aplaudido políticamente falando polos señores do BNG e do Partido Socialista. Dice tamén a conta xeral que hai unha insuficiencia en canto ao persoal. Lóxicamente, claro o exemplo da policía local. Leva anos nunha situación lamentable. Nunca antes na historia a policía local tuvo que facer servicios, incluso en horarios nocturnos, con a periodicidade que eso significa cunha soa persoa, é dicir, cun só axente. Nunca antes eso sucedese. Sin medios, sin persoal, etcétera, etcétera. Quer dicir, envíase obras. Nunca tampouco, lamentablemente, na historia do noso Concello, nunca antes neste departamento ocurrise que por primeira vez non houvese ni un só traballador directamente contratado polo Concello, é dicir, pertenecente á plantilla do Concello, traballando exactamente ao mesmo tempo. É dicir, que as persoas que estaban traballando eran persoas que entraron a través de plan de empleos de outras administracións, como pode ser a Diputación, ou de empresas privadas que o goberno del Saceda lle dá traballo. Insisto, é a primeira vez na historia que o Concello envíase obras non ten traballando a persoas da plantilla do propio Concello. Ben porque están ou se xubilaron ou ben porque están en situación de baixa laboral. Pero xa digo, é a primeira vez na historia. Iso significa que nunca se repuxo as xubilacións que houve nos últimos anos. E o que se recurriu foi a privatización. E como non gusta o que se está escoitando, se botan a reír. Pero tan só hai que ver moitas veces quen anda co camión da basura, ou quen anda co trator municipal, ou quen anda coas furgonetas de vía xeoga no noso Concello, ou quen traballa en servizos de limpeza no noso Concello. Persoas contratadas polo Concello a través de empresas privadas. E iso se chama privatizar. Eso se chama adxudicar servicios a dedo, sin pasar un concurso público, tal e como denuncia a señora interventora municipal. E así de claro e así de triste o que está a suceder. Saldo de dudoso cobro, dice a conta xeral, efectivamente, siga aumentando. En vez de intentar baixar esta cantidade que pasa do ano 22 a 438.000 euros, o ano 24 a 457.000, é dicir, un incremento do 5%, significa que hai máis xente que non paga o que debe o Concello e o Concello non fai nada por intentar cobrar eses tributos, esas tasas. Por lo tanto, a xustiza fiscal da que presume este goberno se ve claramente que a incumplen. Débeda, moi ben, a 31 de decembro do ano 24, o noso Concello, en datos redondos, digamos, e oficiais, ten unha débeda de 4.200.000. O señor concelleiro dixo outra cifra ben diferente, efectivamente. Temos a esa data, 31 de decembro, 412.000 euros en facturas recoñecidas, pero sin pagar en esa data. Temos 1.243.000 euros en facturas sin recoñecer e sin pagar. E temos 2.650.000 euros con entidades bancarias. É dicir, a 31 de decembro o Concello tiña sin pagar 4.200.000 euros. Por lo tanto, esa é a débeda que tiñamos a esa data.
efectivamente, en enero entrou ingresos, pagáronse, pero entraron tamén de facturas e deuda. E, polo tanto, o real e o concreto é que a 31 de decembro do ano 24 o Concello debía 4.200.000 euros. Exemplo de contradición e mentirlle aos veciños. Decía a señora alcaldesa no pleno de febreiro deste ano que había que pagarlle aos veciños, e leo textualmente. Decía por aquel entón a señora alcaldesa: a min meus pais ensinaron a pagar cando debo, hai diñeiro para elo, e polo tanto hai que pagar, e é unha absoluta irresponsable por parte dos políticos non pagar a xente que se lle debe. Oiga, mire vostede, pois ben, cos datos que nós temos, a esa data, 27 de febreiro do ano 25, os recursos económicos que todos que dispuña o Concello non chegaba para pagar ese rez. Non chegaba. Por lo tanto, non chegaba nin 1 millón de euros a liquidez que tiña o Concello en ese momento, a 27 de febreiro. Ou é que vostedes en xaneiro e en febreiro non cobraron as súas nóminas? Ou é que non se pagaron os empleados públicos? Ou é que todo o que se ingresou dende 1 de xaneiro a 28 de febreiro non se pagou nada e ninguén cobrou ni unha sola nómina en este Concello? Por lo tanto, a señora alcaldesa, unha vez máis, non dice a verdade, e a conta xeral, como digo, é un reflexo da súa mala xestión no que se refire á xestión económica, para onde foi destinado os recursos do noso Concello do último ano 2024, por certo, un orzamento prorrogado do ano 22, aínda que o Pleno ten a maioría absoluta os gobernos que ostentan o goberno e levan 2 anos sin aprobar un orzamento ata o día de hoxe, se finalmente o aproban vostedes. Por lo de agora é o que teño que dicir. Partido Socialista. Boas noites a todos. Nada, nos decir que é un documento técnico que nos remitimos a él, pouco máis, nada máis. Gracias. Grupo Mixto, BNG. Ben, recoñecendo que efectivamente estamos falando dun documento técnico, para nós podense extraer algunhas lecturas que logo é o que nos dá a razón cando decimos que o próximo punto que imos tratar, que é o orzamento, a posibilidade de negociar significa mudar certas cousas que parece que a outros cando menos non lle interesou. Nos xa o ano pasado, a respecto da conta xeral do 2023, fixemos especial fincapé nunha situación os servizos que están desenvolvidos por empresas alleas ao Concello, personal de empresas alleas ao Concello, e que nos calculamos que anda rondando os 800.000 euros, 780 e algo mil euros arriba, 1.000 euros abaixo. Todos estes servizos dos que estou falando teñen un componente, é que a maior parte do que se factura é man de obra, quer dicir, non son servizos que leven acarrexado consigo materiais ou outros suministros que formaran parte importante dunha factura. Se nos centramos en que este Concello, como calquer particular, é un consumidor final e non pode, o IBE non pode, digamos, cobralo porque non ten servicios que facturar, nos atopamos con que estes casi 800.000 euros, se lle detraemos aproximadamente un 30, un 35%, depende da ganancia empresarial que cada empresa aplique na facturación ao Concello, estamos falando de perto de 200.000 euros que se pagan innecesariamente, precisamente porque o cadro de personal do Concello está mermado nun tercio. Indudablemente, eu entendo que se non se soluciona unha cousa, efectivamente, hai que buscar remedios, pero que estes remedios encarecen
encarecen deste xeito un 30 e algo por cento, encarecen os servicios que se lle ofrece á veciñanza. E encarece por iso, porque non é posible esta entidade, non é unha empresa calquera que factura IVA e logo compensa con o IVA que paga por material que compre. Aquí non se dá esta situación porque somos consumidores final, unha administración é un consumidor final. Co cal, estamos falando de simplemente o que se paga a máis, por esta situación de ter externalizados determinados servicios onde a man de obra supera como moito o 90% do que se lle factura ao Concello, estamos falando de entre 5 e 6 persoas que podían estar cobrando do Concello con salarios dignos e simplemente a conta dese marxe que se está pagando en este momento de máis. Para nós é importante esta situación, dai que lle daramos a importancia que creemos que ten cando foi a negociación dos orzamentos e aínda que non chegáramos ao punto onde nós queríamos, pois, indudablemente, o compromiso deste goberno, que non temos dúbidas de que o van a cumprir, de ir a cubrir, a sacar as plazas que están libres dentro da relación de postos de traballo, nos permitirá, non no 26, ata pasado 27, reducir ostensiblemente, sustancialmente, o que son estas facturas que se están en este momento pagando sobrevaloradas. Daí a importancia que lle demos no seu momento a nosa posición sobre a convocatoria de prazas, daí a nosa posición a respecto de viabilizar o orzamento 2025 e a verdade, lamento que se hai quen lle dá importancia a esta situación non se sentara tamén a falar do mesmo intentando buscar unha solución. Segunda quenda, Alex. Sí, bueno, un exemplo, bueno, ao final o Partido Popular sempre coas súas historias, a veces parece que fan dunha conta xeral, teñen unha habilidade, non? Porque dunha conta xeral invéntanse unha novela, non? E que non fai falta buscar máis, hai que ir solo á última páxina, Santi, dices de a débeda son 5 millóns, 4 e pico, non exiches, que está claro aquí. 2.650.000 e aquí se che pon en a banca 2.100.000, na BBVA 542.000 euros, o sea, pero bueno, vos seguides enganando a xente pois co voso discurso, ao final curioso, non? Ahora tamén dices que non hai persoal, nunca escuitei o PP nas modificacións que se fixeron da RPT propor máis plazas no Departamento de Intervención, nunca escuitei. A mellor acordaste vos agora de repente máis mentiras o da policía nos últimos meses. Dime que día hubo no turno de noite un policía traballando. Non hai, porque de feito hai un acordo con eles de que se só está a un porque a outra persoa estará de vacacións, de baixa ou que sea, pois trasládase o turno de tarde. O sea que outra mentira máis do señor Santiago Rodríguez. Por certo, estes orzamentos, que esperemos que aprobemos no seguinte punto, xa inclúen a dotación de crédito na partida de personal para as dúas novas prazas que aprobamos en sesión plenaria, que este goberno, por certo, aprobou e que o PP, evidentemente, non apoiou. Dúas prazas máis de policía que o PP non apoiou. Curioso. Por un lado, bloqueades coas vosas decisións este pleno, bloqueades o non querer negociar orzamentos, bloqueades o non aprobar novas plazas para este Concello, e por outro lado, vos estades queixando e estades, entre aspas, denunciando. A ver, Santi, por favor, un pouco de rigor, si queres realmente que melloren a dotación de persoas deste Concello, pois axuda a iso. E cando se traen aquí pois propostas de modificación de RPT, non votes en contra e fai estas aportacións, ou, por exemplo, cando traemos para cubrir dúas plazas máis de policía, pois vota a favor, e non votes en contra como o faz normalmente. Hasta que o orzamento se aprobe non se poden habilitar esas plazas, porque non hai crédito. Por lo tanto, este bloqueo sistemático do Partido Popular destes meses pois tamén fai que non podamos dotar a este Concello de máis plazas. Por certo, mañá venres, se hoxe se aproba o orzamento, será das primeiras cousas que faremos. Outra mentira do Partido Popular e de Santiago Rodríguez da Vila, o de vías e obras que acabo de dicir. Eu acabo de quedarme, non sei, porque a máis
Curiosamente, igual o tema ven de aí, ¿no? Que, pues, a mellor, bueno, pues, a mellor o Partido Popular ten esa imaxe de vías e obras, pues, de antes, ¿no? Curiosamente, nos últimos 3 anos, 4 mulleres comezaron a traballar no Departamento de Vías e Obras neste Concello. Que pasa que, bueno, a mellor pensas en homes ou pensas en outra cosa. No, 4 mulleres, por nomes, evidentemente, prefiro non facelo por protección de datos, pero 4 mulleres, as 4 como funcionarias interinas. Ahora mesmo hai 2 homes, 2 persoas de baixa no Departamento de Vías e Obras, e esas persoas están sendo sustituídas por 2 funcionarias interinas, gracias ao proceso de estabilización. Por lo tanto, bueno, outra mentira máis de don Santiago. E despois, bueno, xa podría entrar en máis profundidade, evidentemente buscaches xusto as palabras e frases, incluso mezclache algunhas frases para que sonara mellor. Non me vou a enredar nisto, non. Eu linche datos obxectivos, ti fixeches pois un resumo subxectivo, pois que pasa pola túa cabeza e que na túa cabeza imaginas que sería o ideal, porque ao final o PP, non, como decía a Rajoy, creo que era, non, ao final que vayan mal pos veciños é bo para vos. Entón, bueno, evidentemente o que desexades non é o ben para a Salceda, senón o voso propio ben. Partido Popular? Nunca mellor dito, o seu propio ben, señor Alejandro. Lóxicamente, o seu propio ben, lóxicamente. O sea que non é certo que en Vías e Obras hai unha privatización abrumadora. Non é certo que a maioría das persoas que están traballando en Vías e Obras son contratadas a través de empresas privadas. Non é certo. Non é certo que hai empresas privadas que utilizan o trator municipal. Non é certo que hai empresas privadas que traballan... Non vou consentir que siga mentindo. Perdón, aparte os datos son aí. Hai 5 personas no departamento que ademais dirixo eu intervindo, señora alcaldesa. 5 personas en Vías e Obras. Non siga mentindo porque non é así. Ademais me consta que varias delas miran o pleno. Deben estar incluso sorprendidas. Non é certo, non siga dicindo que non hai persoal en Vías e Obras e que está todo privatizado. Hai 5 persoas nese departamento. Non mintan. Estou dicindo o que estou dicindo e reitero o que estou dicindo. E como unha vez máis, logo somos os que nos interrumpimos e faltamos ao respeto, por favor, e sacamos a palabra. Claro, como a presidenta, vostede pode cortarme a miña intervención cando usted reiterada, hombre, que ademais depende do meu departamento, entenderé. Vostede unha vez máis, aguantei unha primeira vez, pero unha mentira reiterada... Pois vai a escuitala unha terceira vez. Vai a escuitala unha terceira vez. Seguramente. Claro, e unha cuarta e unha quinta, porque as probas me remito, as facturas están aí, as empresas están aí traballando, os coches utilizados por empresas privadas do Concello están aí, etcétera, etcétera. E, por lo tanto, me reitero no que estou dicindo. O que pasa é que a verdade molestan, alá vostede. Os servizos na biblioteca, en parques e xardíns, etcétera, etcétera. Punto. Xa está. Como dixen antes e como ben dice a señora interventora, división de contrato para adxudicar a dedo, a adxudicación a dedo bueno, non sei xa como nomealo, da persoa que está traballando no pabellón, claramente un dedazo, sin pasar ningún procedimento e dando oportunidade aos demais veciños que teñen o mesmo dereito que esta persoa, que nada temos en contra del, que ten os mesmos dereitos que os demais veciños, pero que casualidade, persoas afíns ao seu partido que estuveran en campaña electoral votando a man e que ten dereito e que respetamos, pero que é injusto que os demais veciños non teñan a oportunidade igual que tuvo este señor de poder optar en esa plaza no pabellón municipal e que vostede contratou a dedo por 20 euros menos do que a lei lle obligaría a sacalo a concurso público. Eso como se chama, señora Dolores Castiñeira? Como se chama? Un dedazo? Cacicada? Chame vostede como queira, pero é así de claro. Entonces, a verdade é que cando doen, interrumpimos e nos botamos a reír e intentamos despexar o balón. Pero son verdades que están aí demostrables e, polo tanto, non teño por que retratarme do que dixen e reafirmo en nombre deste grupo o que acabo de decir. A débeda, lóxicamente, o Concello debía esa cantidad a final de ano, chame vostede como queira. O Concello tiña sin pagar 4.200.000 euros sin pagar entre os préstamos, entre facturas pendientes de recoñecer e sin pagar e de facturas recoñecidas sin pagar 4.200.000 euros. Iso que debía o Concello a 31 de decembro do ano 24. Punto e pelota. Ou é que só se deben os préstamos? Non. Vostedes, o Concello debía 2 millóns e pico en préstamos, 1 millón e algo en facturas sin recoñecer e 400 e pico mil en facturas recoñecidas no ano 24 que non foron capaces de pagar. Por lo tanto, suman 4.200.000 euros.
En definitiva, a conta, por moito o documento técnico que sexa, señores do BNG e señores do PSOE, é un documento que reflexa a execución do orzamento, onde se gastaron, en que se invertiron, en que se deixaron de invertir e a que destinamos os recursos públicos. E, por tanto, non podemos apoiar esta conta xeral. Por qué? Porque esta conta xeral ten máis débeda, impagos a proveedores, privatización de servicios, errática xestión económica, como ben dixo a señora interventora, plans casi inexistentes para familias, falta de persoal en moitos departamentos, policía local inesquecida e reducida a mínimos como nunca antes, atención insuficiente o desarrollo industrial e planificación a medio e corto plazo do noso Concello, de que como queremos que sexa o Concello, nada do plan xeral, nada de flor industrial, nada de circunvalación, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, como vamos a apoiar isto? Alá vostedes se queren apoiar isto. Por tanto, logo non se poñan de perfil. Vostedes fixeron o goberno e fixeron a alcaldesa a señora Castillera. Vostedes son igual de cómplices ou tanto ou máis que o señor de Movemento Sociedade. Non hai máis, porque vostedes todos suman a maioría absoluta deste pleno. Por iso no goberno Partido Popular, legítimo, respetable. Ahora ben, non nos pidan que nos seamos a muletilla ou que seamos o flotador salvavidas de un goberno minoría. Non, vostedes a fixeron a alcaldesa e vostedes son cómplices políticamente sempre falando, lóxicamente. Por lo tanto, remato dicindo que non podemos apoiar esta conta e o noso grupo, lóxicamente, vai a votar en contra dunhas contas que non compartimos en absoluto. Segunda quenda, Partido Socialista, Grupo Mixto. Pois pasamos entón á votación deste primeiro punto, a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2024. Votos a favor. Votos a favor de Movemento Sociedade PSOE, abstención do BNG, votos en contra do Partido Popular. Pasamos ao segundo punto, expediente 938/2025, aprobación definitiva do orzamento municipal para o exercicio 2025. No, porque hoxe falta Joaquín. Nada. Pasamos entón a este segundo punto. Dou a palabra a Álex novamente, concelleiro de Facenda, que hoxe tocanche todos os puntos. Álex. Sí, bueno, continuamos neste pleno económico. Neste seguinte punto, bueno, no que o que pretendemos é a aprobación definitiva do orzamento para o 2025, o que ven a ser, pois, resolver as alegacións presentadas o mesmo. Vale, por facer uns antecedentes, o orzamento 2025 foi aprobado neste pleno municipal o 28 de agosto de 2025, no pleno ordenario do mes de agosto. Posteriormente foi publicado o acordo no Boletín Oficial da Provincia o día 2 de setembro de 2025, cun prazo de exposición pública de 15 días naturais. Así mesmo, foi publicado tamén no tabuleiro de anuncios do Concello de Sacea de Caselas o 3 de setembro, estando en exposición pública ata o 23 de setembro. Nese período presentouse unha alegación formulada por Joaquín Núñez Troncoso o 21 de setembro de 2025, con número de rexistro 2025/2116. Pois unha vez analizadas as reclamacións que se presentan presentadas por Joaquín, entendo que no nome do Grupo Popular, bueno, elaborose o informe de intervención onde se dá conta destas alegacións e que paso a enumerar e un pouco a resumir. Bueno, penso que xa está bastante resumido e bastante aclarado no informe de intervención, que supoño que o Partido Popular lle fará o mesmo caso que o anterior informe de intervención. Bueno, vai facendo un repaso polas alegacións, non? En primeiro lugar, bueno, dice que Joaquín, como veciño, está habilitado para facer estas reclamacións. Bueno, ten consideración de interesado de acordo co disposto no artigo 170.1. Comezando coas reclamacións, bueno, a primeira reclamación ven a decir que non se recolle no capítulo 6 a aportación do Concello no exercicio 2025 para o convenio coa Confederación Hidrográfica, non? Bueno, aquí a interventora lle aclara o Partido Popular que ao non ser un investimento non ten por que estar no capítulo 6. E, bueno, e tal como poderían revisar no orzamento, estes 2.500 euros xa se encontran na aplicación orzamentaria 160/45.390,
incluso se encontra esta aplicación e a partida no convenio que se truxa este pleno e se aprobou en sesión plenaria do 29 de maio de 2025. Tamén o Partido Popular dice que, bueno, que non se recolle o gasto correspondente á elaboración e a, digamos que de, perdón que me pierdo aquí, a elaboración do un vial vale, espera, que me estoy... vale, ahora sí, perdón, que tiña desordenadas as páxinas. O estudio de facer a mobilidade coa Picoña, co Castro Barreiro e coa Feira, que foi aprobado no pleno o celebrado 27 do 2 de 2025 este acordo, non? Bueno, a interventora xa nos dice aquí que unha moción, ao final, é un acordo político e que non ten por que ter consecuencias directas no orzamento, non? E a verdade é que, bueno, non ten por que ser así, non? Xa se comezou a traballar neste estudio, pero, bueno, tampouco é preciso dotalo orzamentariamente para comezar a traballar, non? De feito, bueno, por unha banda, xa existen partidas no orzamento para este tipo de estudios e por outras, estamos indo nunha fase inicial deste estudio, se contratou coa parte técnica e, ao final, é un proceso que non se fai nunha semana ou dúas, non? Así que, pero, bueno, sí que seguramente no 2026, nos orzamentos do 26, sí que veña unha partida xa para ese estudio. Na seguinte reclamación, bueno, o Partido Popular propón un incremento na educación ata un total de 475.000 euros coincidente co sumatorio, non? Bueno, a interventora directamente xa di que non entra a valorar porque se trata dunha proposta e non dunhas causas de reclamación, non? E, bueno, ela elaborou o orzamento e xa recorda que, bueno, que o orzamento se atende a regras fiscais e que non se pode aprobar que ten que aprobarse, perdón, sin déficit inicial, non? Por lo tanto, bueno, ten que dar cumprimento a estas cuestións. No seguinte, bueno, o Partido Popular tamén pide que no capítulo 1, gastos de personal, se inste a unha maior desagregación e que permita coñecer o importe de indemnizacións en favor de traballadores, non? Cousas que, ademais, pues, sí que xa solicitaron neste pleno. No estado de orzamento, nos anexos de persoal, está recollido o que ten que recollerse, que son os complementos de cada traballador e de cada traballadora, non? E, bueno, a verdade é que o Partido Popular ten acceso a todos os decretos, poden consultalos, e como moi ben lle di a señora interventora, pois estas cantidades poden consultalas vos nestes decretos de recoñecementos de obrigas e de ordenación de pagos. E, en quinto lugar, bueno, céntranse un pouco nas subvencións nominativas, non? Falan de que se manteña a asignación do Caselas Fútbol Club e das escolas deportivas e que se aumente a asignación aos centros culturais e a unha nova asociación. No que respecta a isto, bueno, compre aclarar diferentes cousas, non? Como ben sabedes, o orzamento municipal está suxeito a un plan de axuste aprobado por este pleno municipal no ano 2023 e que non permite aumentar os gastos sin aumentar os ingresos, non? Por lo tanto, o que este goberno valorou e plantexou é unha redistribución das subvencións nominativas. O Caselas pasa de 18.000 a 15.000, non? Hai que aclarar, non? Aquí o Partido Popular dice que o Caselas ascendeu de categoría polo que ten maiores gastos, entón que hai que manter, bueno, entendo que cando o Caselas descendeu tampouco pediron que se lle minorara a subvención, non? Como tampouco evidentemente se fixo porque tiña menos gastos, non? Creo que o tema da final da categoría é un tema que, bueno, é un tema máis a ter en conta, non? Pero tampouco debe ser o principal. No respecto ao Caselas tamén, pois, bueno, este é un proxecto de orzamentos que leva meses feitos e cando se comezou a traballar con el, pois, ainda non rematara a tempada, o Caselas ainda non ascendera e evidentemente fíxose pensando na situación actual daquel momento. E depois tamén hai que aclarar un pouco os investimentos, non? O Caselas é un club do que evidentemente, e quero reiterar, estamos moi orgullosos e estamos moi contentos de que ascender a primeira, ojalá que esta temporada consigamos ascender a preferente e mostra diso é o grande investimento que o goberno de Salceda fai no Caselas e tanto no equipo como no campo que utiliza, que é o campo da Gándara.
uns investimentos, uns gastos que creo que vou tamén decir e recalcar, no? Os gastos de mantemento e os gastos, digamos, de funcionamento do campo da Gándara supoñen máis de 50.000 euros ao ano, dos que a maioría vanse no mantemento do céspede, 28.000 euros, pero tamén en electricidade 5.000, en limpeza 11.000 e despois, evidentemente, nas tarefas de arranxo, mantemento que hai que facer. Hai que dicir que, bueno, tamén durante este verán se fixeron moitas obras de pintado e de mantemento no campo da Gándara e, ademais, bueno, o club tamén conta con outras vías, digamos, que de financiación e que mantemos e que, evidentemente, pois pensamos que son acordes, no? Estamos traballando en novas vías para que o club se poida financiar e poida recuperar facilmente estes 3.000 euros e, bueno, e ademais, pois, o club, a idea é manter que o Caselas Fútbol Club poida manter a xestión da cantina do campo, no? Pois como leva facendo e que, evidentemente, pois supón un gran ingreso para eles. Na outra reducción a que respecta ás escolas deportivas, bueno, un pouco redúcense 2.000 euros e ao final tamén unha redistribución, no? Nos últimos anos as escolas deportivas manexan xa menos fichas que anteriormente, xa que ahora xa non están xestionando nas categorías de baloncesto, nas categorías de balonmán ou na categoría de badminton, xa non están xestionando eles as fichas de deporte base, non? E estas fichas sí que pasaron a xestionalas directamente os clubs, de aí que o reparto vaya cara a estes clubs. E despois, outro dos motivos é que estás elaborando un convenio con Comunidade de Montes de Entenza para o luguer do pabillón, un aluguer que antes sufragaba as escolas deportivas e que agora sufraga o Concello, no? Por lo tanto, teñen un aforro de máis destes 2.000 euros que se lle reducen, no? Como ben dixen, pásanse a baloncesto, balonmán e badminton, 3 colectivos e 3 clubs que están traballando, a verdade que igual que o resto moi ben, están aumentando moitísimo nas súas fichas e polo tanto si que queremos xusto pois subir a estes clubs 1.000 euros máis de asignación e crear unha nova subvención para o Club Badminton de Salceda. E tamén dúas subidas que creemos que son xustas e que son merecedoras, que son as dos nosos entroidos, no? Estamos loitando porque o noso entroido sexa declarado festa de interese turístico. Aparte, no último mes podemos ver como Merelles, no? O secretario xeral da Axencia de Turismo de Galicia, pudese observar en directo a actuación do noso rancho da feira en Santiago e o día seguinte tamén asistise aquí a Festa dos Callos. Bueno, creo que el, tal como nos lo dixo, que quedou moi contento e así yo dixo tamén as persoas que forman o rancho dentro da feira e, bueno, esperamos que conseguir xa por fin esa aclaración de festa de interese turístico. Por lo tanto, bueno, creo que máis que meritorio que o Castro Barreiro a feira pois aumenten estes 1.000 euros, no? Incluso, ojalá fora máis, pero, bueno, temos que ser cautos ao mesmo tempo e ir pouco a pouco. E despois nos centros culturais, bueno, insistimos, non se poden subir o global das subvencións, non as poden subir a todos os centros culturais. O Gaia pudiéramos, nos estaríamos encantados de subirllas e a outros colectivos, non? Como, por exemplo, a banda de música, non? Que tamén merece unha subida na subvención nominativa. 10 minutos, Alex. Sí, remato xa un minuto. Que, bueno, por cierto, todos sabemos cal é a forma de aumentar as subvencións, no? Como ben dixen antes, estamos acollidos a un plan de axuste que, se queremos aumentar os gastos, temos que aumentar os ingresos, no? E, evidentemente, pois, neste pleno, por desgracia, non se votouse en contra non de subir os impostos, sino de volver a cifra anterior que había de impostos antes da última baixada, non? Por lo tanto, bueno, se a oposición non quere que se aumenten as subvencións aumentando os ingresos, pois, evidentemente, non pode ser. No último, bueno, tamén o Partido Popular reclama incorporar unha nova subvención nominativa. Insistimos, non se pode. Asociación Comerciantes a Taberna Nova, no? Pero, bueno, ao final aquí tamén é un pouco falar de que, bueno, ao final estamos falando de diñeiro público que, evidentemente, as asociacións que traballan e que fan actividades hai que apoialas e darlle, no? Pero, por exemplo, sí que nesta casuística é curioso, no? Que pidades unha subvención para esta Asociación de Comerciantes a Taberna Nova cando, pois, bueno, é unha asociación que prácticamente xa está esgotado casi nos últimos, bueno, non están moi activos, no? E leovos unha acta da última mesa local de comercio celebrada no mes de xuño de 2025
aparte vou ler textual, non vou a inventar nada, Telmo, representante da Asociación Comerciantes Taberna Nova, di que debido a que son poucos comercios, este ano non levaron a cabo ningunha campaña. Bueno, isto dixo el, esta persoa, evidentemente, claro, unha asociación que nos comunica, que tampouco nunca solicitou, que non están facendo ninguna actividade, pois, bueno, evidentemente, temos que apoiar primeiro os colectivos que sí que fan cousas e despois, bueno, centrarnos, sobre todo, bueno, pues nestes colectivos. E pouco máis, por último caso, na última alegación, o Partido Popular solicitaba que se habilitara unha partida para o estudio dun mellor acceso ao Carariña na Gonta e, bueno, neste caso non é ninguna causa de reclamación e ao final, bueno, tampouco sabemos moi ben de onde saiu esta proposta. Ao final, as prioridades en ensino neste goberno xestionanse e márcanse de acordo aos centros educativos, e cada ano false, bueno, nos consellos, nas 1000 reunións que se len, sobre todo a miña compañeira e a alcaldesa teñen cos distintos centros educativos e as prioridades márcanse respecto deles, e penso que a verdade é que xa este verano se fixeron moi boas obras importantes de mantemento e de mellora destes centros educativos e ojalá a Xunta tomar exemplo e realizara por fin esas demandas do ensino de Salceda. Bueno, Alex, excedeuse 3 minutos do tempo que seguro que non utiliza na segunda quenda e ademais é o que expón o punto, polo tanto ten dereito a máis tempo. Partido Popular? Non é certo o que acaba de decir, pero como vostede é a presidenta, interpreta o reglamento o seu interés en cada momento. Verdade, señora Dolores Castiñeira? ¿A que sí? Que bien, verdad? Vale, non me explique nada. Se está no regulamento, ni a señora secretaria me ten que explicar nada. Está no regulamento. Está no regulamento os tempos de cada intervención. Punto, pelota, xa está. Pero eu non sei porque está no regulamento. No, o que non llevo permitir é que me arrebata o que non é certo. Punto, xa está no regulamento e xa está, queda en evidencia. Pois xa está, veña. Señor concelleiro de Facenda e demás, mire, vou empezar polo último que acaba de decir. É lamentable, triste, por non poñer outro calificativo, que vostede diga o que dixo respecto dos comerciantes e da Asociación de Comerciantes de Taberna Nova. É lamentable. O sea, xustificando que, claro, non teñen actividade, pero se vostedes nunca os apoyaron. Pero onde vostedes alentaron a eses comerciantes a que puxeran en marcha iniciativas? Con pequenas axudas puntuales en certos momentos. Vostede cree que con iso é suficiente? Se vostedes están encantados que desaparece esa asociación, se nunca, hombre, o reflexo está que nunca recollera ninguna partida orzamentaria en ningún orzamento e levamos feito varias reclamacións a diferentes orzamentos nos últimos anos. Nunca. Se isto era vontade política, xa que a señora Dolores Castiñeira presume de ser desa parroquia, ainda que a veces non exerza como veciña, oiga, mire vostede. Por lo tanto, é lamentable. É seguro que cando escoiten a súa intervención eses comerciantes, en fin. Como ben se dixo, amparándonos nos regulamentos ao respecto, o compañeiro Joaquín, en nombre deste grupo mayoritario desta corporación, lóxicamente presentou unha serie de reclamacións. Quero recordar aquí que, como dixen fai un momento, en moitas ocasións presentamos reclamacións de diferente índoles ou diferentes orzamentos. Levamos 3 anos sin traer orzamento a este pleno e en ningún ocasión, creo que unha vez en un punto concreto, se tuvo en conta o que este grupo propuxo ao goberno daqueles entón, en ningunha recollida en esta ocasión, non? Pero para que vamos a perder o tempo con vostedes? É dicir, vostedes creen que nós estamos para perder o tempo con ustedes? Non, hombre, vostedes teñen que dedicar a gobernar con quen as fixo o goberno e a chegar a acordos como están facendo, para ben ou para mal. Entonces, como vamos a virnos a recoller un documento do que non vamos a estar de acordo en casi nada porque vostedes é un copia-pega do anterior, dos datos económicos son os que son, etcétera. E despois facemos propostas sensatas algunha delas. Non xa non dicimos que non recollan todas porque non teñen por que facelo, pero é un xesto, non? A este grupo mayoritario que representamos case a maioría dos acedenses. Nada. Intenta incluso ocultarnos. Incluso para este pleno falan coa parte que fixeron un goberno e non con este grupo para poñer o día do pleno. Non pasa nada, está no seu dereito. Non pasa nada. Pero díganlo públicamente, que o seu é despreciar a este grupo en todas as ocasións que poden, incluso nas fotos, nos cortan, nos sacan de un lado. Pero non pasa nada, nos seguimos aquí traballando, nos cortan a cabeza, sacan fotos sempre do lateral, pero non se preocupen que a nos eso non nos afecta. O digo
O digo porque, para que non pensen que tampouco somos, que pasamos de todo, que nos damos de conta, pero que sepan que iso ao contrario, iso nos motiva máis para seguir traballando e defendendo os veciños, non? Pero indo ao caso do tema das alegacións, que, reitero, non recollen ninguna. É curioso que agora falaremos de algunhas delas, non? Como propios membros desta corporación se contradicen a sí mesmo. Votan unha cousa e logo votan a contraria e logo votan outra vez o que votaron inicialmente. É algo sorprendente, pero bueno, cosas verás, Sancho, como lle decía outro, non? Mire, convenio da Confederación con o noso Concello. Efectivamente, señor Ale, señora alcaldesa, oiga, mire, xa se dixo aquí no pleno aquel que viu o mesmo convenio de que algúns compañeros calificaron de chapuza, etcétera, etcétera, ese convenio. Oiga, o convenio dice que é inversión. Como dicen vostedes que non? O convenio, na súa apartado cuarta, no punto 3, dice o convenio, non o digo eu, dice o convenio. Dice, el Ayuntamiento de Sociedade de Caseles aportará 34.250 euros, el coste inicialmente previsto, lo que supone un porcentaje del 5% de la inversión. Efectivamente, dice la aplicación presupuestaria 160/45.390, efectivamente. Pero dice de la inversión, o dice o convenio. Entón, algo está mal, o convenio ou outro, unha de dúas. Pero nós nos amparamos o que dice o convenio. O compañero Joaquín, unha vez máis, acertado, se aplicou o que ven no convenio e que aprobou este pleno. Ben, proposta de cantidad económica para estudio e posibilidade dunha circunvalación. Oiga, mire vostede, hombre, nós nos alegramos que en aquel momento se trouxera pleno isto. Nós, público notorio e refrendado polos veciños en cada unha das convocatorias electorales, levamos esa circunvalación dende fai moitos anos e nunca se fixo caso ao respecto. Viu a este pleno, aprobámoslo unanimemente, non se contempla nada no orzamento deste ano 25, estamos a 2 de outubro do ano 25, o sea, vai ter o orzamento en vigor de 2 meses escasos. 2 meses escasos. Isto como traballa este goberno que ten a maioría plenaria, reinsisto, co apoio do PSOE e do BNG. Teñen un apoio mayoritario, maioría absoluta para os orzamentos cando consideren oportuno. E levan 2 anos e algo aquí, e é a primeira vez que traen un orzamento a pleno. É algo sorprendente. Pero bueno, como digo, resulta que aprobamos unanimemente esa aportación. E agora non aparece no presupuesto e, lóxicamente, este grupo presenta unha alegación dicindo, oiga, o que aprobamos no pleno non lo pasamos por donde? Non se respecta o acordo unánime de todos. Pois non, resulta que non recollen a alegación. E agora vamos a ver, seguramente, como Partido Socialista e BNG votan o que votan, incluso non apoiando unha alegación que aprobamos unánimemente en este pleno. Pero bueno, en estado puro las incoherencias y el quehacer del BNG y del Partido Socialista. Educación, lógicamente. Nos o que pedimos con sensatez, para que logo non nos digan que vostedes piden un imposible. Non. Nos pedimos exactamente o que invertiron o que dá a conta do resultado do exercicio anterior. E tampouco nin eso. Por certo, outro día, fai uns días, a señora Cabese e a señora concellera de área de Educación fixeron visitas aos colexios. Nos parece moi ben que se preocupen. É a súa obligación e estamos encantados de que así o fagan. Pero, home, teñen un pouco máis cuidado cando sacan as fotos, porque a verdade é que algunhas dan un pouco de pena e demostran o deterioro que están os patios dos colexios. Dirían repasar as fotos e mirar onde están os nenos e onde nos recreos xogan os nenos. Boten unha ollada as fotos que publicaron, a ver se están super contentes e orgullosas dos patios dos nosos colexios. Nin iso tampouco recollen. Pedimos unha rebaixa, é dicir, en canto a rebaixa das subvencións ao Caseles e as escolas deportivas, o dixemos claramente, o dixo o compañero Joaquín no pleno, e volvemos a insistir, xa non lle pedimos máis incremento, lle pedimos o mesmo do que viñan, o mesmo. Pois nin eso. As escolas deportivas, oiga, dices que agora gestiona máis, pero como gestiona máis? Como gestiona menos? Pero que os custes en todos os ámbitos da vida, lóxicamente trasladados ao deporte e aos clubs, non se incrementou como se incrementou a vida en si mesma. Eu mesmo a xestión dun club no ano 2010, 11, 12 que no ano 2025. E vostedes, xa non lle pedimos que invirtan o que se invertía antes do 2009, cando vostedes aprobaron en aquel entón o BNG co voto do PSOE os recortes nas subvencións a todas as entidades culturales e deportivas do noso Concello. Dende entón, dende o ano 2010, seguen ca mesma cantidade, salvo esta pequena modificación que hai no orzamento, en 3 cuestións. O resto, igual. O sea, dende o ano 2010 ao ano 25, para vostedes, os centros culturales, os centros veciños, os clubs deportivos na súa maioría, etcétera, etcétera, para vostedes teñen os mesmos costes, todo vale igual, os profesores costan o mismo, os entrenadores, as fichas federativas, o coste de material, todo igual.
Dice vostede, no, que no Caselas invertimos últimamente no pintado. Hombre, señor concelleiro de deporte. No pintado? En donde? Nas pastas de fora? Despois de que voluntarios colaboraron coa directiva do club para pintar interiormente, que lle donaron a pintura e unha empresa se prestou a pintar en un edificio municipal cedido a un club deportivo. Que triste. Debíalle que ir a cara de vergonza. E logo van vostedes coa brocha a pintar por fora para justificar que o Concello tamén colabora. En fin, que triste, que triste. Busquen vostedes as reclamacións que facíamos nós no ano 14, no ano 11, no ano 12. Busquen as reclamacións que facíamos ao orzamento. Búsquenas. Que decíamos respecto dos colectivos, do porcentaxe de aumento, etc. Búsquenas. Das asociacións de xubilados, as mulleres rurales, centros culturales, os nosos deportistas de élite que compiten a nivel nacional e internacional, que nada se fala deles, que intentamos varias veces ter unha ordenanza regulatoria aos mesmos e nunca nos la aceptaron. Dicen vostedes tamén que non lles parece ben que nos reclamemos unha partida para incorporar a asociación, como dixen, a Taberna Nova, ou tamén o feito de mellorar, pois, ou contemplar un estudio para mellorar o acceso a Raíña Aragón, non? Bueno, pois nós creemos que é un tema importante. Só hai que ver o que padecen os pais no inverno cando hai que acceder a ese colexio. Entonces, eu creo que xa vai sendo hora de que nos planteemos en serio porque hai unha alternativa de viabilidade e acceso a ese centro educativo. E, polo tanto, nós non podemos apoiar, lóxicamente, este orzamento e logo, na segunda intervención, para cumprir o regulamento, pois direi o porqué. Precisamente, falando de regulamento e para que quede ben claro, e senón que me corrixa públicamente a secretaria. O regulamento di o seguinte: os tempos de intervención incrementarase a 10 minutos para quen promove a proposta e na primeira quenda de intervencións e 5 minutos na segunda quenda, prevíndose unha derradeira quenda 2 minutos para rematar as intervencións dos grupos. Polo tanto, 10, 5 e 3 son os tempos aos que tería dereito Alex. Palabra, Partido Socialista. Bueno, pois o voso portavoz, o teu portavoz, Ana Cristina, extrañábase de que Alex excedera os 10 minutos cando realmente tiña dereito a 20. Veña, adiante, Partido Nada, Socialista. decir que creemos que son os presupuestos que están baixo un plan de axuste que nos exiximos e que cumplen co que nos exiximos. Moitas gracias. Grupo Mixto, NEGAM. Ben, este pleno extraordinario está convocado precisamente porque hai unhas supostas alegacións, vamos a chamar alegacións, en principio, que a min gustaríame que estivera presente o señor Núñez Troncoso, porque é o que asina, non? Pero, bueno, como fai en papel membretado do Partido Popular, indudablemente é o Partido Popular quen es presenta. Eu non acabo de entender que o Partido Popular, por unha parte, se negue a sentarse a falar nada de orzamentos e, posteriormente, pretenda, vía escrito, modificar determinadas partidas. Eu, en principio, xa teño dúbida, fora de que o informe de intervención dá legitimidade ao señor concelleiro para presentar este escrito, tamén hai por aí moita xurisprudencia que o dereito a alegacións se reserva exclusivamente para a veciñanza en xeral ou para grupos ou asociacións que poderan ter interés no orzamento e reserva para os cargos da corporación a vía do contencioso naquelas partidas, indudablemente se observa deficiencias técnicas no orzamento que se pretende corrixir. O informe de intervención é demoledor.
é demoledor. Con independencia, e asumimos, para eso está a señora interventora, a legitimidade que ela lle dá ao señor concelleiro, pero en canto a materia en sí é demoledor. Ninguna das cuestións técnicas, falamos das técnicas, que se poñen no escrito teñen cabida, segundo a señora interventora. Porque logo as outras partidas a min dame a impresión de que é unha cuestión de populismo e de dar unha segunda volta á imaxen de que aquí se está mirando por este, se está mirando polos outros. E por que digo iso? Porque ou no pleno onde se aprobou este orzamento o Partido Popular nos explicou ben e houve xente que lle pediu que se explicase mellor, ou non se entende que un grupo que se nega a falar de nada dos orzamentos, posteriormente presenta un escrito dicindo queremos esta partida, queremos modificar isto, queremos modificar a outra. Eu non o entendo. Non o entendemos. Tal vez non fixeron unha boa exposición cando foi o pleno do orzamento e posteriormente deberon arrepentirse de achegar só críticas e ningunha proposta ao debate. Porque o que houve moita crítica, pero propostas ao debate non as houve no pleno e, indudablemente, non as houve anteriormente, tanto menos non negaron o que dixo a señora presidenta de que nin siquiera tiñan recollido a documentación cando se lles comunicou a posta en marcha da tramitación dos orzamentos. Cal é a idea do Partido Popular? O que non negocia na mesa solicitalo vía escrito por rexistro. Eu non lle acabo de entender, esa situación. Porque eu podería entender de que se algo novo sae a partir do momento da aprobación, algo que entendéramos que é importante ou determinante en certos aspectos, que poidéramos presentar unha reformulación de algunha partida. Agora, as mesmas partidas que o Partido Popular criticou a súa modificación no pleno anterior sen ningunha outra alternativa, simplemente deixalas como estaban, sin negociar nin nada, e agora presentan un escrito que a mesma señora interventora di que non procede. Eses puntos concretos non procede porque forman parte de calquera negociación. E o Partido Popular negouse a negociación. Entonces, non acabo de entender que teñamos que ter un pleno extraordinario para debater un escrito de alguén que non quixeron, de alguén non, dun grupo político neste caso, que non quixo tratar nada a respecto da negociación dos orzamentos, fora mellor ou fora peor. Hai diferentes posicións. A nosa é ben coñecida, non son os nosos orzamentos, aspirábamos a máis, pero cando menos sentámonos a falar de algunhas cousas. O Partido Popular non o fixo e agora, vía escrito, vía solicitude. Está ben que este papel se reserve a calquera veciño ou veciña que non ten a posibilidade ou ben de sentarse neste pleno e expor o que quere, ou ben, xa antes do pleno, a sentarse nunha mesa de negociación coa xente do goberno. Estaría ben. Agora, que o faga o Partido Popular cando tivo todos os pasos nos que puido participar e non quixo participar, a verdade, este pleno extraordinario sobraba. Estamos afeitos a criticar os plenos extraordinarios cando creemos que non son necesarios, desde o punto de vista, desde logo, de que non está no goberno, eu non estou no goberno. Este pleno extraordinario sobraba en esta materia. Segunda quenda, Alex, Movemento Sociedade. Sí, vou ser breve, porque, bueno, xa expliquei os motivos das alegacións e creo que non fai falta repetilo, non? Único, sí que vou ir na liña do compañeiro Tano, non? Tano, o compañeiro do Grupo Mixto, non entende
a ver, eu si contendo, non? Evidentemente, o PP ben sabe que se non presenta ninguna alegación, o orzamento queda aprobado automáticamente cando remata o prazo de exposición pública, non? E, ao final, o Partido Popular está neste goberno pues, para trancar, está neste goberno para retrasar a acción de goberno, está neste goberno pensando, como ben dixen antes e como estou convencido, pensando no seu propio ben como partido e no seu propio ben personal e non pensando nos veciños e veciñas de Salceda, non? Evidentemente, moi acertado Salustiano, un grupo que se nega a recoller o proxecto de orzamentos, que se nega a debatir, que non fai aportacións ninguna durante o proceso, pois bueno, evidentemente contábamos de sobra coas alegacións do Partido Popular, contábamos con ter que facer un pleno extraordinario máis, que, por certo, o goberno non cobra e sí que cobran as persoas que non están do goberno, e evidentemente pois, co objetivo de sempre do Partido Popular que é pois, atrancar o goberno, embarullar, bueno, en fin, política de la buena del Partido Popular. Segunda quenda, Partido Popular. Sí, non vou perder un minuto, señora Cabeza, o regulamento está ben claro. Señor Alejandro, me acabo de dar unha alegría. O goberno non vai e non cobra. O goberno non cobra, acaba de decir. Oiga, que ben, non vai aforrando este mes vostede o salario dos 4 concelleros do goberno. Acaba de decir que o goberno non cobra, acaba de decir. Entonces, bueno, claro, ustedes non cobran. Acabo de decir que o goberno, estou falando eu, estou falando eu. Non cobran este pleno. Redúzase vostede a parte proporcional que lle responde a estas horas dedicadas ao pleno e xa está, non pasa nada. Mire, señor Salustiano, oiga, mire, se non temos a culpa de que vostede este ao lado destes señores de Movemento Salceda, a culpa, a responsabilidade é súa, non é nosa. Entón non se pretenda xustificar o injustificable. Se vostede se vai a retratar usted mesmo dentro dun rato, se vostede vai votar contra sí mesmo, cando aprobamos unanimemente contemplar unha circunvalación, un estudio de circunvalación, e vostede trixo esta cosa que non lo vamos no programa electoral, que apoyamos unanimemente, que facemos unha reclamación por escrito, porque deste goberno non fiamos en absoluto, e menos de palabra, e o exemplo temos dos ascendenses distinguidos que nin por escrito, incluso se nos anula na ata, que xa falaremos do respeto do que eu dixen respecto do ato dos ascendenses distinguidos, nin unha comisión que é un órgano colegiado se nos recolle o que decimos, vamos a fiarnos dun goberno, dunha reunión privada donde non hai nadie que recolle un acto oficial, donde a única vez que fomos ao principio deste mandato se nos entregou un folio en Word que vostede mesmo ratificou, en Word, sin asinar por ninguén, sen ningún membrete oficial. Pero isto que é? Pero vostede cree que nos vamos perder o tempo con un goberno que nos trata de ningunear sistemáticamente, incluso polos órganos colegiados e reglados como é unha comisión? Pero, non, hombre, iso vostede sí, porque vostede fixo a alcaldesa ten que arrimar a asco a sardiña, senón a ver como xustifica. Pero claro, cuidado que está entrando unha contradicción continua e sistemática. En canto ao señor do Partido Socialista, con todos os respetos, con todos os respetos, vaya papelón, vaya papelón o seu, vaya papelón. Non falei antes do tema do convenio que supostamente están falando e negociando entre o Concello e a Comunidade de Montes de Entenza para sacarlle esa partida económica ás escolas deportivas que estaban pagando o alquiler do pabellón para que os clubes fosen a practicar deporte ali. Xa non lo explicarán como están facendo. Ojito, presidente da Comunidade de Montes, concelleiro da Corporación, secretario da Comunidade de Montes, secretario da Comunidade de Montes. Vamos a ver, nos, todo o que sea apoiar os clubs, todo o que sea sacarlle custe aos clubs e ás escolas deportivas, perfecto, alá vostedes. Ahora ben, de retirarlle a partida que tiña como mínimo asinada, no. Canto tiñan no ano 2010 as escolas deportivas? Canto tiña o Caselas? Canto tiña o Entroido? Canto deixaron de percibir a Asociación do Carnaval, a Feira, do Entroido da Feira e a Asociación Somos Nós de Castro Barreiro durante os últimos 15 anos que vostede lle recortaron esa subvención, por moito que agora lle souban unha parte? Quanto diñeiro deixaron de ingresar? E os clubs? O Caselas? E a Asociación Amigos de Música? Quanto deixaron de ingresar nos últimos 15 anos polo recorte que vostedes fixeron? E que nunca revertiron, e que a día de hoxe tampouco revertiron. E que non van a revertir directamente nos orzamentos. Logo se buscarán bosquedas a Trequemiñuela e nos parece moi ben que as busquen. Pero non mintan os colectivos, non engañen os colectivos porque os documentos llevan a dar na cara. Non mintan. E votar en contra dun orzamento non é votar en contra dunha subvención concreta a un club deportivo, ou unha entidade cultural, ou unha asociación. Non, non.
é a suma total do orzamento en sí. Por lo tanto, como este grupo vai apoiar algo que, lóxicamente, efectivamente, señor Salustiano, traemos por escrito para que sea un debate público, que estea grabado, que vostedes falen, que nos falemos e que votemos. Pero vostede que va a falar nos en privado cun grupo que sistemáticamente pretende, iso é a súa intención, ningunearnos en todos os actos, non aceptar nada do que decimos, intentar ocultarnos, borrar o pasado, etcétera, etcétera. Pero nin de broma, hombre, nin de broma. Hasta aí chegaríamos. Vostedes sí, nós non. Nós facémoslo públicamente nun pleno, con propostas por escrito. E xa está, non pasa nada. Así é a democracia. Ou é algún problema? Lle molesta que presentemos por Cristo reclamacións este orzamento? Non debería, non? Non debería. Sobre todo cando son propostas para mellorar o que vostedes aprobaron xunto co goberno minoritario. Por lo tanto, deixar ben claro que o apoio deste grupo aos colectivos sempre foi e será. Non recoñen nin as cantidades que ata agora viñan percibindo o casal das escolas deportivas. E, ademais, salvo dúas, seguen cas mesmas dende fai máis de 15 anos. Xa nin as incrementar, xa non pedimos nin os incrementos que tiñan ata antes. O sea, xa para que digan que pedimos o imposible. Non, pero nin eso, nin eso. Con estes orzamentos, vostedes, BNG, PSOE e Movemento Sociedade, 5 minutos, din non, termino, señora Cadesa, din non aos colectivos, aos clubs, ás asociacións, o entroido, as nosas festas tradicionais máis importantes, o noso casel, as escolas deportivas, a banda cultural, a ter un plan xeral, un desarrollo industrial económico, unha circunvalación, máis e mellores servicios da policía local, iniciativas para os nosos xóvenes e máis e mellores equipamentos dotacionais, entre outras. E, polo tanto, non podemos suscribir uns orzamentos onde non se contemple nin tan siquiera unha das propostas que fixo este grupo. Nada máis. Algunha quenda máis? Queres repetir? 3 minutos. Pois ben. Repite. Tano pediu a palabra. Tano. Señor Davila, a respecto da circunvalación, se pensa que eu vou votar en contra da súa proposta e non ter asegurado e non ter confianza en que se está traballando no proxecto da circunvalación tal como pedimos na moción que foi aprobada por unanimidade, está equivocado. Nós, esa confianza de momento témola. De momento témola. Se algún día nos falla, tamén o diremos aquí. De momento témola. E xa no debate do pleno de agosto, a señora presidenta dixo onde estaba a partida para ese proxecto. Dixo claramente onde estaba a partida para ese proxecto. E que non me aparecía de maneira específica, efectivamente. Indudablemente, vostede acaba de decir que traen por escrito, mire, pero é que eu, si teño que pasarlle por escrito, porque as negociacións, efectivamente, cando se fan, as negociacións fanse sentados nunha mesa, non se fan dentro dun organismo. E se eu teño que poñerlle por escrito ao grupo de goberno as nosas propostas, eu tamén o fago, sin problema ningún. Non necesito traer un segundo pleno para decir o mesmo que dixo no primeiro. Eu non o necesito. En todo caso, sempre dixemos que os plenos extraordinarios que creemos que se poden aforrar, debían aforrarse. Neste caso, o Partido Popular que poña no seu haber o custe deste pleno. Pois antes de proceder á votación deste punto, queda unha última quenda de peche que creo que se lo vai a utilizar o Partido Popular, e se non facedemos saber, de 3 minutos. Adiante. Gracias, alcaldesa. En definitiva, En definitiva, o que se vai a votar aquí é se os membros desta corporación están de acordo ou non cos gastos en festas, se estamos ou non de acordo coas inversións en limpeza e mantemento dos camiños e estradas municipais, se estamos de acordo ou non o que se vai destinar a educación, se estamos de acordo ou non o que se vai para os centros culturais, o que se vai para deporte, para as asociacións de veciños, para os comerciantes, para as asociacións de industriais e autónomos, o que se vai a destinar a nosa xente moza, ou a servicios sociais, ou o funcionamento do propio Concello, o personal do mesmo, a Policía Local, como dixemos, a Protección Civil, se estamos de acordo ou non con todo o que se fai por o noso entroido, se non é posible melloralo, o que se está a facer, a programación da Festa do Cristo, verdade? Dos Callos, do Nadal,
campamentos, axudas ás familias directamente con fondos propios do Concello, canto e como apoiamos as nosas mulleres rurais, os nosos maiores, os nosos estudiantes universitarias, os nosos clubes deportivos, a nosa banda cultural e, por ende, a Asociación Amigos da Música. Vostedes, apoiando este presuposto, están de acordo exactamente con todo o que ven no mesmo. Nós non. E por iso non podemos apoialo. É certo que non todo é negativo. É certo que algunhas cousas están ben e que estaríamos dispostos a apoiar. É certo que hai partidas que cumplen coa expectativa, digamos, que debe ser recoller no orzamento, pero que a suma total e a maioría, nunha porcentaxe amplísima, non estamos de acordo e, por lo tanto, non vamos poder apoiar este orzamento. O que sí lles digo é que vamos a seguir traballando para que en vendeiras ocasións se teña ben aceptar algunha das propostas e que lle quede ben claro a todos os colectivos, independentemente que sean deportivos, culturales, asociacións de veciños, etc., empresariais e veciñanza en xeral, que o voto deste grupo en este pleno non é en contra de ningún colectivo en concreto, dunha subvención en concreto. Non, aquí se vota única e exclusivamente a totalidade do presuposto. Senón outra cousa sería. E se realmente o goberno tan bo e quere ser con eses colectivos, por que non recolle as melloras nas subvencións nominativas? Non recolle ningunha salvo excepcións. Por lo tanto, eles mesmos se retrata. Remato, señora alcaldesa. O noso grupo non vai apoiar estes presupostos porque creemos, primeiro, que quedan menos de 3 meses para rematar o ano e, en segundo lugar, porque non van a dar resposta expectativa en todos os ámbitos aos nosos veciños e a sociedade en xeral. Pois antes de proceder á votación non vou deixar pasar a oportunidade de decir o que penso. Non me esperaba outra cousa, sabía que o voto ia ser en contra porque leva sendo sistemáticamente en contra durante moitos anos. E é curioso que se está vendo neste pleno, non? Conta xeral, non se presentan alegacións, curioso, sin embargo aquí se debate, aínda que realmente non se dice que se cambiaría ou que se quere, non se presentan alegacións e o informe de intervención, leído de maneira sesgada e terxiversando gran parte do texto, ese sí que lles vale, ese sí que o collen de maneira textual, repito, leído de maneira sesgada e terxiversando o contido do mesmo. Iso na conta xeral, pero curiosamente nos orzamentos de 2025 non se sentan a participar na negociación e resulta que presentan, vounas a chamar, sin intención de faltar de respeto a ninguén, pseudo alegacións. E o informe deste orzamento que lles desestima absolutamente todo, entón este non ten validez. Conta xeral nos vale, orzamento non nos vale. E, por certo, tampouco vou deixar de apuntar que outras corporacións formadas polo Partido Popular con maioría absolutísima están sin orzamento a outubro de 2025. Digo porque sistemáticamente argumenta esta situación, esta característica como algo negativo. Dígolle que, vexa un poquinho o seu arredor e verá que iso non ten absolutamente nada que ver con unha mala xestión, senón con un proceso de negociación. E me preocupa, de verdade, o que vivimos neste pleno extraordinario porque mostra o meu humilde entender moita desesperación pola súa parte. Atemorizar os concelleiros, vou a mencionar neste caso do Partido Socialista, cuidado Xurxo co que firmas, ten moito cuidado porque incluso están pondo en tela de xuicio que un convenio entre a Comunidade de Montes da que eres presidente e o convenio pode ter algún tipo de risco. É tremendo que se utilicen estas cousas baixo un contexto, na miña opinión, de desesperación para atemorizar os compañeiros. Me parece tamén lamentable esa asfixia económica a que nos querían ter sometidos, que a falta de aprobación dun orzamento, agora van a manifestar co seu voto en contra, que a falta de aprobación do REC. Non asfixian a este goberno, están asfixiando aos proveedores, ás empresas, aos autónomos e autónomas deste Concello. Claro, intentaron de moitas vías, van a seguir intentando, non vou a mencionar o intento de moción de censura, pero o que teñen que ter claro é que a quen perxudican con esta actitude de maneira sistemática é os veciños e veciñas de Salceda, non a este goberno.
Agora sí, de verdade, agradezolle moitísimo o PSOE e o BNG esta capacidade de negociación e por fin chegar a este momento no que presumo que o orzamento vai sair adiante para beneficio e defensa sempre dos intereses dos veciños e veciñas de Saceda. Votamos, pois, este segundo punto, aprobación definitiva do orzamento municipal para o exercicio 2025. Votos a favor. Votos a favor de Movemento Sociedade PSOE, abstención do BNG e votos en contra do Partido Popular. Polo tanto, sae adiante este orzamento 2025. Gracias. Levantamos a sesión.